Enviar un saludo a todos los participantes do evento de Talentia 2020 e explicaros un poquinho en que consiste a nosa empresa ou a que nos dedicamos. En Piccadilly English Emotion somos un centro de formación de idiomas e que principalmente nos enfocamos ao sector de inglés, é dicir, un 90% dos nosos cursos son de inglés, aunque traballamos outros idiomas en paralelo tamén. Por outra parte, somos centro examinador oficial, co cal nos permite que todos os alumnos que fagan os cursos con nós poidan finalizalos cunha certificación oficial. Temos como 4 modalidades de líneas de formación, é dicir, traballamos moito con nenos pequeniños, con adolescentes, con universitarios e, por outra parte, adultos e formación a empresas tamén. Traballar para esta empresa, dende o meu punto de vista, é unha experiencia moi enriquecedora. Primeiro porque estamos formando os nosos futuros traballadores, universitarios, estamos participando na formación de nenos e adolescentes e, por outra parte, estamos colaborando con equipos de formación para mellorar os seus recursos dentro das súas propias empresas. Buscamos persoas proactivas, actitud positiva, colaboradores, que sepan traballar en equipo, persoas dinámicas. Temos que darnos conta que estamos traballando con público, o cal temos que transmitir uns conocimientos, en este caso de idiomas, pero sempre necesitamos xente moi participativa que lle guste o traballo en equipo. Dende Piccadilly, para superar a incertidumbre, o que estamos apostando por trasladar todo 100% online. É dicir, aparte de trasladar os contidos, que era algo que xa tiñamos, estamos tamén trasladando as opcións de clases virtuais para poder dar aos nosos alumnos e empresas coas que traballamos as opcións de que poden escoller asistir a clases presenciais ou asistir de forma virtual, e continuar no seu mesmo grupo, co seu mesmo curso, os seus mesmos niveles, pero asistindo desde a súa propia casa. De Piccadilly queríamos enviar un saúdo a todos os participantes do evento Talentia Summit 2020 e decirlle a todo aquel que este interesado en poñerse en contacto con nós que nos visite no noso stand virtual